Viaxemos por un momento ao Val do Ulla. Esta comarca natural, descrita por diversos xeógrafos clásicos galegos, está encadrada no curso medio do río Ulla. Otero Pedrallo referiuse a ela como a Horta e Xardín de Compostela. E hoxe en día a ribeira do Ulla conforma unha das subáreas vinícolas da denominación de orixe Rías Baixas. O feito de a Ulla non ter sido recoñecida en 1997 como comarca oficial non lle resta atributos. Podemos considerala unha bisbarra, con todas as da lei. Falamos dunha realidade comarcal partida entre as provincias da Coruña e de Pontevedra. Está composta por diversas parroquias dos concellos de Vedra, Teo e Boqueixón, na provincia da Coruña, e por parroquias do concello da Estrada, na provincia de Pontevedra. Hai intelectuais, como Alfredo Vicenti, que incluso se refiren a dúas metades. A Ulla Alta, que iría dende Ponteledés, Maegrés ata Ponte de Gundián, nas proximidades de Ponteulla, e a Ulla Baixa, que iría de Gundián ao Val de Bea. Mais estes lindeis son discutíveis, sobre todo se fixermos caso ao alcance do Antroido da Ulla. Para quen non o saiba, os xenerais da Ulla conforman unha vistosa tradición entroideira que se celebra de maneira particular en cada parroquia da comarca. E atendendo ás parroquias nas que se celebra o entroido ao estilo ullán, poderíamos considerar que lugares como Merza ou a Bandeira, no curso baixo do río Deza, formarían parte desta comarca da Ulla, da mesma maneira que a parte occidental do concello de Touro, incluída a súa capital municipal, ou a parroquia de Carcacía, en Padrón, e mesmo as parroquias rururbanas do sur de Santiago, o Eixo, Marrozos, Arins, Angrois, por onde transcorren diversos afluentes do río Ulla. Tanto ten, o que está claro é que o Val do Ulla conforma unha paraxe fermosa e digna de contemplación.